O pasado 26 de novembro, o Boletín Oficial da Provincia publicaba a corrección de erros prevista para o expediente de exposición pública e autorización das obras para un vertido de augas residuais da caixería da parroquia Taboadesa de Piñeira no regato Ponte en En concreto, xa adiantaramos dende este medio onde desembocará a canalización das augas residuais industriais procedentes da edar da queixería e que é precisamente no límite entre os concellos de Taboada e Chantada. Nos pasados días, a formación política por Chantada amosou a través dunha nota de prensa a preocupación por este feito e convidou o goberno local de Chantada a estudar o expediente e se procede a presentar alegacións, xa que se trata dunha vertedura procedente da depuradora desta industria que afectaría directamente a parroquias do Concello de Chantada. Destacan ademais o alto valor paisaxístico e ecolóxico dada a súa diversidade e riqueza piscícola do río Enviande. Nos últimos días este grupo lembrou que a Confederación permite presentar alegacións agora no Concello de Chantada, pero incidía en que seguía sen estar exposto o expediente e reclama informes técnicos municipais arredor do proxecto. Non descartan por outra banda presentar alegacións como xa terían feito algúns veciños de Taboada.